Seguindo coa orde do día, polo secretario, se vai dar lectura á acta do xudado. Acta de constitución do xurado, sétima edición, certame literario Manuel Oreste Rodríguez López. Reunidos no salón de sesións do excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12 horas do día 22 de abril de 2002, o xurado formado polos señores don José Manuel Mato Díaz, alcalde presidente do Concello de Paradela como presidente, don Antonio Carbo Varela, ilustrísimo señor delegado provincial de Cultura, Comunicación Social e Turismo, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don Xesús Mato Mato, clero, don Xulio Xid, funcionario da Delegación Provincial de Cultura, Comunicación Social e Turismo, don Darío Xoan Cabana, escritor, e don Xavier Rodríguez Barrio, escritor como vocais, e don Juan Luis González Iglesias, secretario do excelentísimo Concello de Paradela, que dá fe do acto. Constituído o xurado en forma, procédese calificar as obras presentadas e atopadas conforme as bases no seu día aprobadas. O xurado por unanimidade acorda, primeiro, otorgar o premio de poesía á obra presentada baixo o lema Longo océano de ausencia, baixo o pseudónimo Pepe da Silva. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Simón Iglesias Pose, con domicilio na provincia da Coruña. Así mesmo, o xurado acorda otorgar 2 accésit no apartado de poesía. Accésit a obra presentada baixo o título Sueños. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Salvador Moreno Pérez, con domicilio en Murcia. Accésit a obra presentada baixo o lema Redes. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Estíbaliz Espinosa Río, con domicilio na Coruña. Segundo, outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o título Balbina. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Xosé Nicanor Alonso Álvarez, con domicilio en Vigo, Pontevedra. Así mesmo, o xurado acorda outorgar un accésit no apartado de narrativa a obra presentada baixo o título A mellor noite de Benito. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Xaime Naveira Pedreira, con domicilio na Coruña. E para a constancia do tratado, levántase a presente acta por todos os membros en Paradela na data reivindicada, sendo as 13 horas da que eu como secretario dou fe. Procedemos a continuación a facer entrega do diploma pertenita ao ser ganador especial do ano e, en primer lugar, a don Simón Iglesias Pose por o seu primer premio en poesía. En narrativa, recadou o primer premio don Xosé Nicanor Alonso Álvarez.